Pois aí. Temos que quedar mañá á tarde e ir ao cemiterio para rematar o noso proxecto de imaxe son. É certo, non me lembraba. A que hora e onde quedamos? Ás 6 na miña casa. Boa, Xavi. Que tal? Tes o listo para gravar? Sí, estive preparando onte a noite todo o necesario. Imos indo. Veña. Vamos. Vale, xa está listo. Xa estaría. Oh. Que facedes no meu cemiterio? Acaso non vedes que está a porta pechada? Non só estábamos grabando unha cortiña de 3 minutos. Veña, home, non ves ese tezudo e baita ao teu, anda. Veña. A ver, rapaces, que vos explico unha cousiña. Sentadevos comigo, non sades tímidos. A ver, rapaces, vos non podes entrar no meu fogar porque vos pete a gravar a vosa merda e perturbar os que ali descansan. Comprendedes? Bueno, perturbase ti solo que non nos fixamos ruido. Tocaemos collóns, que é moito peor, crédeme. Pero tampouco te pases que nós non viñamos con mala intención. Eso, exageras moito. Nós non molestamos a ninguén. Se és un vello amargado, non é o noso problema. Xa me cabrachistes. Ahora vou vos ter que esnaguizar, ananos. Pero iso máis alto que ti. Como? Douvos 10 segundos de vantaxe. Xa teño as vosas tumbas preparadas. Vou te matar a palazos, anano cabrón! La Virgen!